está a piques de comezar este xuízo. Xa hai unha petición por parte da Fiscalía de 33 anos de cadea. 33 anos, 30 por asesinato e 3 por estafa. Lembremos que o chioleiro, que xa era un vello coñecido das Forzas e Corpos de Seguridade do Estado, non era a primeira vez que cometía un crime destas características. Lembremos un pouco que o que sucedeu no ano 2023, o coñecido como o crime da maleta. O crime da maleta é cando o chioleiro asasina presuntamente a Mari Carmen Bento, de 60 anos, a súa parella sentimental en ese momento. Viven os dous xuntos nunha pensión, aséstalle unha serie de coiteladas e remata coa súa vida. Despois colle o seu cadáver, o mete nunha maleta, por iso se chama o crime da maleta, e o abandona ata que é atopado 5 meses despois. Imos ver este vídeo onde lembramos os puntos máis salientables deste caso. O achado do corpo de Carmen Bento dentro dunha maleta en Vigo, 22 de febreiro de 2024, sacudiu a cidade. Eu quedei assustado, porque eu vivo aquí, pasaba todos os días por aquí, es que tem un olor aí, será un gato morto, un perro, tal. Esa maleta lleva muchísimo tiempo ahí. Pero tampouco sospechas nada porque esto es un estercolero. José Manuel Durán González, o chioleiro, enfróntase a 33 anos de prisión a petición da Fiscalía que pide a pena máxima por este crime. Yo he pagado una muerte que no cumplí, así que no lo he hecho. Y si tengo que pagar otra más, mira, estoy acostumbrado. Está acusado de asasinato coa agravante de alevosía e ademais dun delito continuado de estafa. Tras matar a súa parella, apropiouse da súa tarxeta bancaria gastando máis de 1.800 euros. Os feitos producíanse meses antes do descubrimento da maleta que dá nome ao caso. Ocorría nunha pensión da Avenida do Fragoso. Segundo a Fiscalía, a vítima foi atacada mentres estaba desprevida. Primeiro estrangulamento, logo varias puñaladas ata causar a morte. O crime da maleta en Vigo abre un novo capítulo na investigación da violencia de xénero. A familia de Carmen Bento, nai, filla e irmáns, agardan con impaciencia a data do xuízo. Pois un xuízo que se vai celebrar, entendemos, inminentemente. Recordamos, agora acabamos de ver un pouco este currículum criminal do chioleiro, do primeiro asasinato da súa avoa. Creo que o considerarán inimputable. Que vai pasar esta vez? Esa é a gran pregunta. A primeira pregunta que se vai a facer nese xuízo con xurado popular é se é imputable ou non. Teremos que ver que din os informes forenses, é dicir, se unha persoa que está, para que nos entendamos, nos seus cabais, que é unha persoa que coñece, sabe o que está facendo clínicamente ou non, ou é inimputable, porque ten algún tipo de alteración psíquica. Pero claro, falamos do chioleiro, unha persoa que ten un historial, a verdade é que arrepiante. Empezou a súa carreira criminal no ano 88, cando comete o seu primeiro crimen. Mata a súa avoa, 16 coiteladas, sácalle os ollos, algo absolutamente arrepiante. Incluso dinlle que traza coa punta do coitelo un trébol no peito do cadáver. Por ese crime foi internado durante 16 anos nun centro psiquiátrico. Considerouse naquel momento que era inimputable, pero quedou en liberdade unha vez que cumpre esa pena, esa reclusión, e un ano despois, no ano 2004, un ano despois de ser posto en liberdade, no 2004, volve a cometer outro crime. O mesmo modus operandi, esta vez cunha amiga, Alicia Rey, no lugar de Paradela, en Xande, a leva ao monte, pégalle tamén unha serie de coiteladas, enterra o corpo no monte e queda cos cartos que levaba encima. Esta vez sí que considerado imputable, considérase que sabe perfectamente o que está facendo e por ese crimen cumple outros 13 anos de cadea. Volve a quedar en liberdade unha vez que cumple íntegramente a pena e cando chegamos ao ano 2023, cando en Vigo, compartindo pensión coa súa parella sentimental, con Mari Carmen Bento, nun determinado momento, en setembro de 2023, a coitela na cama que comparten nesa pensión. Propínalle unha serie de puñaladas no peito dunha maneira que ela non se pode defender. O único que ten, a única marca que ten el en algún momento son uns rabuñazos. Non pode conseguir absolutamente nada máis. Unha vez que remata coa súa vida, a mete nunha maleta e abandona esa maleta nun descampado nas proximidades do estadio de Balaídos. É dicir, é que tampouco se vai moi lonxe. Non se trata dun plan elaborado para matar esta persoa e facer desaparecer o seu corpo. A cuestión é que 5 meses máis tarde, un repartidor
que está circulando, pasa por ese descampado, internase nese descampado e percibe, ou como podedes comprobar, un cheiro absolutamente estremecedor. Atopa a maleta e unha vez que atopa a maleta dá aviso á policía e descubren os restos de Mari Carmen Mento. Empeza a investigación policial, enseguida dan co chioleiro porque identifican os restos do cadáver, saben que era a súa parella sentimental e aí é onde detido e comeza o proceso. Claro, aquí a primeira dúbida que hai, Juan, Raquel, estamos a falar dun asasino en serie, sí ou non? Vos que pensades? Non son eu, por fortuna, que teño que decidir isto, ainda que ese xuízo se vai celebrar, como decías, con xurado popular, non? Efectivamente, vais a celebrar cun xurado popular e unha das dúbidas que hai é se pode considerar, si ben é certo que policialmente non é un asasino en serie, sí que no que criminalísticamente sí que é un asasino en serio, porque cumple todas as normas dun asasino en serie. A primeira é que comete múltiples asasinatos, pero non todos recoñeceos, porque eu non sei se vos non alucinastes con esas declaracións que recuperamos del Claro, abertamente a cámara, se teño que pagar por outro pagarei, como a que compra unha barra.